verdade que torta tan rica nos deixou preparada a Tupa. A ver... Que ben cheira. Nina! Que non, Nina. Tens que esperar a que a repartamos. Como a repartimos? A ver, somos 4. Entón... Podíamos ir pasando a torta e que dé a cada unha dentada e cando se acabe, pois, acabouse. Pero como a imos comer a dentelladas directamente? Vaya, era unha idea. Ai, eu creo que o máis sinxelo Espera, xo teño. A ver que gran idea se che ocorre esta vez. Pois é unha idea fantástica, xa verás. Podemos cortar a torta en 4 capas. Esa sería a primeira capa. Así teríamos a segunda, a terceira e logo quedaría a cuarta. Ademais arriba, que sería a miña. Que listo! E comes ti todo o chocolate, non? E os demais o biscoito. Vale, pilláchesme. E agora podo continuar ou aínda tes outra idea fantástica? Continúa. Pasa ya pa Tutu, anda. O que ia propoñer é que fagamos un xe na parte de enriba. Tutu, fai unha primeira liña de lado a lado e teremos 2 partes. Claro, e coa segunda xa teríamos as 4 partes iguais. Exacto, Tutu. Espera, déixame analizalo. Pois sí, son 4 partes iguais. Quen tiña razón, Rafa? Vale, ti. Moi ben, pero cortámola ou que? Corta! Iso, corta. Imos alá. Pódese. Can I come in, please? Claro, Fante, pasa. Vaya, que torta tan rica. Daredesme un anaco, verdade? Poderíamos... Non. Se cadra... Non, tampouco. Nada. Pois sí que estades dubidando. Se non queredes compartir, non... Non é iso, Fante. Claro que che damos un anaco. Pero é que non sei como se pode cortar en 5 partes iguais. Ai, é que non é nada fácil. Deixa-me a pá, Tutu. Sempre é máis fácil dividir unha torta redonda cando o número das partes é un número par, como 2, 4, 6 ou 8. 8 tamén é fácil. Sí. Basta con dividir pola metade cada un dos 4 anacos que tedes marcados. Anda, pois é verdade. Xa, pero é 5 o que? É o que nos importa agora. É un pouco máis complicado. Imos intentalo. Tata! Ola, mozos. Que ben que aínda non comestes a torta, porque veño cunha fame. Deixaredesme probar un belisquiño. Por suposto, Tupa. Sempre hai un anaco para a cociñeira. For the cook. Grazas, Fante. Entón agora hai que dividila en 6 anacos, non? Así é. E iso é máis fácil que dividila en 5, aínda que a ver se me sae ben. Que non é tan fácil. Anda, deixa a cociñeira. O primeiro que imos facer é alisar ben o chocolate para non learnos con estas marcas. E agora dividímola en 2. E cada metade cortarémola en 3 partes iguais. E como divides esas metades en 3 partes iguais? Pois, así, a ollo. Iso sí que é unha ciencia exacta, Tupa. E listo. Pero hai 2 anacos máis pequenos. Eu quero o máis grande. Nina grande! Tranquilos, rapaces, os máis pequenos son pra Fante e pra min. A que si, Fante? Of course, Tupiña. Por suposto. Entón, corto a xa. Quen será? Vai abrir, Tutu. Vou. Pero... Vaya, temos que volver dividir.
Eu conto 1, 2, 3, 4, 5... Son 6, Tupa. Entón, teremos que dividir a torta en 12 anacos. Non sei eu se chegará con esta torta. Pois vai acendendo o forno, Tupa. Porque son máis de 6 e parece que teñen fame. Tupa cociña superben. Xa o sei. Encantan as súas tortas.